Aquí estou con Susana. Hola. Hola. Estamos buscando un tema para que Susana vaya... Hola, hola Batman. Pero esa capa non é túa. Vou mercar un 606L, pode ser un gran coche. Carmucha, Ven aquí, estás moi escondida, vente. Espera. Espera, capa. Dios. Non te tapes, Carmen, ti non te tapes. Isto que vai ser un vicio a partir de agora. Sí, Sí. é así. Bueno, hoxe empezamos o vídeo aquí en redacción. Recibimos unha pequena crítica que di que non traballamos moito. Si traballamos. O que pasa que precisamente os momentos de traballar non son divertidos. E de feito, imos vos poñer agora un momento de como son os momentos nos que traballamos para que vexades por que os obviamos. Como fan os loros. E nos limitamos así un poquinho máis. É porque mentres traballamos. Claro, estamos non nos dá tempo a gravar. Entón, Era moito mellor de outra maneira. E cadê outra Mira, maneira? estira o brazo, Carmen. Xa está. Bueno, entón, nós imos seguir aquí que estamos buscando un sitio onde vai ir Susana para facer unha conexión en directo, non hoxe, senón outro día. Imos nos poñer a traballar un pouquiño máis e xa logo cando esteamos no estudio facendo o programa xa nos vemos de novo. Susana ten unha cara de marchar. É que eu tamén chegando ahora. Xa dixeche sola, xa acabades de ver que é moi aburrido vernos traballar na redacción, así que ides ver agora como traballamos, aí está Picallo. Como traballamos aquí no estudio. Por que berro cando estamos no estudio? Porque estou escoitando. Picallo que ten un plátano na sonadeira. Basquiat, xa sabedes que eu son fan absoluto de Basquiat e o seu mundo plástico. Aí temos a Rosiña, que onde non estaba. Mira ela. Un saúdo a Rosa. E Lucía, claro. Ves a Lucía, si aí? Tápala ti un pouco. Onde está? Non a Aí, vexo, na Lucía. esquiniña. Ai, sí, agora sí, agora sí. Aí está. Agora Bueno, sí. veña, aquí imos comezar, xa vedes ahora. Eu autorizo. Una vez nada más, porque es ilegal, no se puede hacer. Xa está contestando xente, tranquilo, Ricardo, Entonces, relaxa. por favor, relaxa. ¿cuánto dinero gastaría galego para nos coger ejemplo? Si é papatoria, xa cambia a cousa un pouquinho, porque aquí Que tomarías ti de papatoria? Aquí en Galicia. Aquí en Galicia. Aquí en Galicia. Bueno, cando comentemos a noticia, é que a mí me fai moita gracia. Estou amosando en vídeo que só temos un comentario, porque estou increíble, Bueno, a ver se alguén máis anima. Cando comenta a noticia, sacarlle un poquillo de punta, porque hai que sacarlle un pouco de punta a Vale. estas cosas, porque senón non aquí vimos... Pois ben, xa sabedes, estamos preguntando canto gastaríades nunha cita romántica. Por favor, quanto dinero danés? Delicado dinero Supónse danés. que es danés neste momento. Danés, delicado dinero danés. Non hai que dar crema? Depende. Se é moi romántica, hai que dar crema. Se non romántica, Non fai falla. Non fai falla. Cuidado, Ricardo, que vas ter que contar agora unha noticia. Se non romántico, non crema. No, estou empezando a preocupar porque pero estou empezando a preocupar porque a seguinte noticia que tes que contar vai dun francés. Temo meu. Oh, xa temos novo acento. Oño. Ulala. Un francés que se divorcia. Diso vai a seguinte. Bueno, vou cambiar de idioma, vou volver ao meu idioma normal. Bueno, hoxe imos entrevistar na sección de moda e tendencias, que podedes escoitalo logo a través da web, a Catuxa Platero, que é compostelana e diseñadora de xollas e acaba de ganar un premio moi prestixioso en Madrid. A que sí, Catuxa? Sí. Así que imos a falar das tendencias de xollería. Non o podedes perder. Bueno, e xa imos despedindo o vídeo. Queredes despedilo Ricardo e Carmucha? Pero... Carmen, despídete que hoxe non falaches nada. Fin. Non vos esquedades de suscribirnos. Manta! Cuidado, que De suscribirnos ao noso canal. É que non podo facer tantas cosas. suscribirse, darlle a me gusta e todo. E compartir. E compartir, eso, compartir es vivir.